O narcotráfico non descansa, nin sequera en plena alerta sanitaria. Esta fin de semana puxose en marcha a Operación Lince, que permitiu a incautación dun alixo de 3.700 kilos de cocaína procedente de Perú, un dos maiores dos últimos anos. O operativo continuou esta tarde con rexistros en Vilagarcía, Cambados e a Illa de Arousa. Como mínimo hai 8 persoas detidas. Que tal? Moi boa noite. Mais adiante ampliaremoslle esa información sobre este primeiro gran golpe do ano contra o tráfico de drogas en pleno confinamento. Antes, imos con toda a actualidade da pandemia do coronavirus na nosa contorna, porque continúan aumentando os casos de infectados. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés hai actualmente 348 positivos. Isto supón un incremento de 24 casos con respecto aos rexistrados na xornada de onte. Do total de pacientes, 240 están no seu domicilio, 75 no Hospital Montecelo, 17 no do Salnés e un no Quirón Domínguez de Pontevedra. Deles, 15 están na UCI. Dende que se iniciou o plan de continxencia do COVID-19 nesta zona faleceron 6 pacientes e outros 16 recibiron a alta médica. Por outra banda, na área sanitaria de Santiago e Barbanza, as cifras de infectados tamén aumentan e o número total ascende xa a 529. Lembramos que para calquera consulta o Sergas ten a súa disposición o teléfono 900 400 116. Para casos graves e emerxencias está disponible o 061. Esta fin de semana tivemos que lamentar a primeira vítima por coronavirus no Hospital da Barbanza. Un veciño de Boiro de 79 anos falecía no centro hospitalario. Os seus familiares foron postos en cuarentena. Un veciño de Boiro de 79 anos é a primeira vítima mortal por coronavirus no Hospital da Barbanza. O parecer, segundo informaron do propio centro hospitalario, tiña ademais patoloxías previas que, asociadas ao positivo por COVID-19, provocaronlle a morte. Toda a súa familia foi posta en cuarentena para evitar posibles contaxios. Dende a Consellería de Sanidade informaron de que neste centro hospitalario continúan ingresadas unhas 5 persoas máis por esta doenza. En toda a área de Santiago Barbanza a cifra aumenta considerablemente a un total de 529 persoas que deron positivo, aínda que a maior parte dese total permanece controlado e illado nos seus domicilios. Hoxe é o primeiro día de endurecemento das restriccións do estado de alarma anunciado o sábado polo presidente Pedro Sánchez, co obxectivo de desconxestionar as UCIs e reducir a mobilidade dos españois. O goberno ampliou as medidas de confinamento, unha decisión que prohibiu o desenvolvemento de todas as actividades non esenciais. Neste eido, o Consello de Ministros aprobou onte un permiso retribuído recuperable. Este aplícase dende hoxe a todos os traballadores dos sectores non esenciais e que non poden teletraballar. Durante este período, os traballadores continuarán recibindo o seu salario con normalidade. Cando remate o estado de alarma, estas persoas deberán recuperar as horas de traballo de maneira paulatina ata finais de ano. Coas últimas medidas adoptadas, o goberno reforzou tamén os procedementos de suspensión e reducción da xornada laboral. O obxectivo, dificultar os despidos. Por iso, cando non haxa unha causa xustificada, os despidos durante o estado de alarma serán declarados improcedentes. Por outra banda, no Real Decreto axilízase tamén o acceso á prestación de desemprego e refórzanse os mecanismos de control dos ERTEs para evitar fraudes. Medidas coas que se endurece o confinamento e que durarán polo menos 2 semanas. Paralización dos sectores industriais, prohibición dos despidos e maior control dos ERTEs. Estas son algunhas das medidas aprobadas no último Real Decreto Lei. Medidas que dende os sindicatos consideran que son necesarias e positivas. Sen embargo, algúns critican a tardanza na súa implantación. Tarde, mal e arrastro. Esa é a valoración que fan dende a CIGA as últimas medidas tomadas polo Goberno do Estado na crise do coronavirus. Unhas medidas que dende o sindicato aseguran que son froito da improvisación e que non resolven as necesidades dos traballadores. Entendemos que o goberno está actuando dunha forma moi lenta e, sobre todo, que non está dando medidas, como sí que está facendo outros países, que permitan que a repercusión social non afecte directamente aos traballadores. É por iso que medidas como tomaron Dinamarca, de xa directamente crear a cargo do Estado unha serie de fondos para que o traballador
e as empresas non teñan que sufrir este encierro máis aínda do que xa van a sufrir, pois non se están tomando no Estado español. Dende UGT, sen embargo, mostran maior comprensión e entenden que estas medidas, aínda que non lles agradan por completo, si son necesarias. A afectación é intensa, evidentemente, pero o de non tomalas pois podíanos levar a unha situación moitísimo peor, co cual, pois, bueno, non temos máis remedio que coller e soportalas e buscar alternativas de futuro, alternativas para que despois estas empresas neste paro, pois programado, pois se cheguen a acordos consensuados ca representación dos traballadores para poder recuperalas e non se chegue a momentos de postas de recuperación de forma unilateral. En canto aos ERTEs, o secretario comarcal de UGT asegura que é unha boa alternativa para paliar as consecuencias económicas desta crise sanitaria. Solo temos desde o sindicato facer memoria das anteriores aplicacións que se fixeron por parte do Goberno do Partido Popular en situacións de crisis. Si é certo que non era o mesmo tipo de crise, non foi tan explosiva como esta, pero si indicar que o apoio hacia o traballador foi moito menor. E agora o que estamos encontrando é medidas que poden coller, paliar e satisfacer, pois, sobre todo, aqueles empregos con máis precariedade derivados das circunstancias e do produto que ahora mismo nós temos. Os sindicatos entenden que os ERTE son unha boa medida para os traballadores, pero aseguran que deixan cabos soltos que poderían dar lugar a picaresca. Eso sempre nos está generando unha indefensión por parte dos traballadores e das traballadoras, porque sabemos que a larga van a ser quen o vayan a sufrir. A situación de que non poidan estar en este momento solicitándose as tramitacións do INEM generan tamén que os traballadores non saben en moitos casos en que situación quedan na casa. En moitos casos teñen solo unha chamada telefónica dicíndolle por parte do empresario, da empresaria, que quédate na casa. Eso genera indefensión. Pola súa banda, dende Comisións Obreiras aseguran que moitas empresas non estaban a cumprir as medidas básicas de prevención e, polo tanto, valoran positivamente o cese das actividades laborais que non son esenciais. Ademais, dende este sindicato lamentan que algunhas empresas leven a cabo despedimentos ao excluir dos ERTEs aos traballadores con contrato temporal. Os ERTE son, sen dúbida, a ferramenta máis utilizada polas empresas nesta crise sanitaria, unha medida que dende a Asociación de Empresarios de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra entenden que beneficia a todas as partes implicadas. Sen embargo, o presidente deste colectivo pide maior axilidade na súa tramitación. As medidas tomadas polo Goberno co obxectivo de frear a crise do coronavirus están a deixar numerosas incógnitas sobre a mesa. A principal, o impacto que esta alerta sanitaria deixará na nosa economía. Dende a Asociación de Empresarios de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra cualifican estas medidas como boas, pero insuficientes, e aseguran que presentan un problema no seu desenvolvemento. Se está facendo a golpe do que se poda discutir nun Consello de Ministros ou do ente que sea en cada momento. Isto o que vai a provocar vai a ser que se non nos vai a chegar xa en sí o problema que vai a acarrear toda esta situación de parón, as situacións individuales e colectivas que se poden producir en empresas, en traballadores, etc. A todo isto vai haber que sumar despois todas as interpretacións que xa as hai en abundancia de todas estas normas con unha gran carencia de técnica normativa. O presidente da EMPE está convencido de que os ERTE son unha boa ferramenta para paliar as consecuencias económicas desta crise sanitaria. Sen embargo, José María Corujo asegura que esta medida presenta dificultades na súa tramitación. Se está prohibida a mobilidade das persoas, que vai ir o asesor ao banco a pedirlle determinados certificados do seu cliente, vaillos a dar. O sea, é un pelín absurdo esta situación. Aí é a falta de previsión na normativa. Bueno, se hai esta falta de previsión, váyase corrigindo, pero non se está corrigindo, a verdad. Outra das preguntas que está sen resolver é o tempo que durará este estado de alerta, polo de pronto ata o 12 de abril. Pero como será o día despois desta emerxencia sanitaria? Desde logo, o día despois teremos que reconstruir a nosa sociedade, a nosa economía,
e incluso a nosa forma de vivir. O sea, quizás empece unha nova etapa, quizás non só na vida económica, sino na vida da sociedade. A mellor é algo bo que sacamos en positivo, pero bueno, tamén temos que acordarnos dos que hemos deixado atrás, os que ha deixado atrás esta situación. O obxectivo da Asociación de Empresarios de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra está claro: fomentar a compra no comercio local cando remate esta crise do coronavirus. Para iso, o colectivo pontevedrés lanzou nas súas redes sociais esta campaña titulada Espéranos. Tamén valoraron este Real Decreto que profunda no confinamento dende a Xunta de Galicia. O vicepresidente recoñeceu que o Goberno do Estado está a afrontar unha xestión difícil e pediu que os cambios que se decidan non xeren máis incertidume entre a cidadanía. Así as cousas, Alfonso Rueda celebrou co Executivo de Pedro Sánchez recollera algunhas das suxestións da Xunta de Galicia. Dende logo, a primeira valoración é que celebramos que o Goberno Central fixera caso das peticións, especialmente das da Xunta de Galicia, para que non fora unha aplicación abrupta, para que non supusera un peche repentino de todas as actividades económicas, de todas as actividades industriais, porque eso, sen ninguna dúbida, perxudicaría a todas as empresas, as grandes, pero tamén as pequenas, que necesitan, cando menos, un período mínimo para proceder a estos peches. Un dos sectores máis afectados co endurecemento do estado de alarma é o da construción. Dende hoxe todas as obras non indispensables deben pararse. No Concello de Pontevedra destacan, por exemplo, a do local municipal de Ferreiros ou a do campo de fútbol de Ponte Sampaio. Nos imos a seguir estrictamente o que di o Real Decreto e aquelas obras que non son indispensables, pois vai separar a actividade, porque, lóxicamente, aquí estamos a disposición do que determinen as autoridades sanitarias para a defensa da saúde pública e de contención desta pandemia, co cal nos o primeiro é o primeiro. De Cacheiro en Ponte Sampaio, pabillón, certas obras no pabillón municipal, e despois tamén temos no rural, pois así por encima, o condicionamento de Martín Raxo, a rehabilitación de diversos accesos aos centros sociais, a reparación de firmes e acondicionamento do Rial en Lourizán ou a Tomba. Eu creo que estas obras podemos decir que non son indispensables, co cal nos cumpliremos o que di o Real Decreto, non temos outra cousa que facer e entendemos que así debe ser. 120.000 máscaras, 25.000 traxes de protección e 350.000 luvas. Este é o material de protección que a Xunta de Galicia comezará a distribuir entre os concellos galegos. Esta mesma semana o Goberno Autonómico porá en marcha unha plataforma logística para axilizar o reparto, levando os equipos aos municipios. Tendo claro que son os centros sanitarios e os centros de servicios sociais os prioritarios a hora de acceder este material, tamén a Xunta de Galicia sabe perfectamente que os concellos desenvolven servicios importantes, necesitan deste material, e tamén somos conscientes de que a día de hoxe o único material que están recibindo é o material que lles está aportando a Xunta de Galicia, do propio material do que dispón a Administración Autonómica, e queremos seguir facendo mentras os aportes comprometidos pola Administración do Estado sigan sin chegar dende logo en cantidade suficiente para atender todas as necesidades. Este material forma parte dun lote máis amplo que chegou onte mesmo a Galicia. Ademais do mercado pola Xunta, tamén chegaron unidades procedentes de doazóns, 100.000 do xigante Inditex e outras 100.000 do grupo Caamaño. Como indicou Alfonso Rueda, o material de protección distribuirase con carácter prioritario a hospitais, centros de saúde e residencias sociosanitarias. Por outra banda, na reunión do Centro de Coordinación Operativo da Xunta que se celebrou esta mañá, tratouse a posta a disposición de establecementos hotaleiros para que se poidan aloxar os sanitarios, ben por vivir lonxe das súas vivendas, ben para evitar contaxios entre os seus familiares. Segundo o Goberno Autonómico, xa contan con máis de 4.000 prazas en máis de 100 establecementos habilitadas para os que desenvolven servizos esenciais e precisan pernoctar fora das súas vivendas.
A Deputación de Pontevedra ponse a disposición do Goberno e da FEGAMP para distribuir o material sanitario da Xunta nos concellos da provincia. A Administración Autonómica pediu a colaboración das deputacións no achegamento deste material. Tras esta petición, a institución provincial confirma que está disposto a facer estas tarefas. Hoxe mesmo a Administración liderada por Carmela Silva remitiu unha carta ao Goberno do Estado. Nela pídese que se envíen directamente á propia Deputación o material de protección. O obxectivo é colaborar de maneira máis áxil posible. Por outra banda, a Deputación de Pontevedra recorda aos concellos que teñen a súa disposición as liñas extraordinarias de axudas. Con elas preténdese garantir a maior liquidez para paliar as necesidades dos veciños. E Vilanova entregou hoxe o primeiro lote de equipos de protección individual fabricados coas impresoras 3D de vista real. 30 gafas, outras tantas máscaras e 15 pantallas compoñen esta primeira achega dirixida a Cáritas Arousa. Podemos decir que aquí carencia de material no tuvimos un pouco justo mientras empezamos a ponernos a producir, pero carencia no hubo, hemos suministrado a los centros de salud y ahora queremos suministrar a Cáritas para garantizar el funcionamiento de todos estos servicios hasta que ya tengamos material todos. Y después ya con todo el material, pues aguantar la epidemia como se pueda y el tiempo que se pueda. E as iniciativas das administracións complétanse coas da cidadanía. Dende que comezou esta crise, multitude de persoas dan un paso adiante para botar unha man no que se precise. Unha das iniciativas é coronavirusmakers.org, un movemento a nivel estatal que ten tamén os seus ecos no Salnés. Unha das integrantes é a Vilagarcía Iria González. Dende casa e coa súa impresora 3D fabrica pantallas de protección para sanitarios e coidadores de xeito totalmente gratuito. Ata o 29 de marzo a rede de Coronavirus Makers xa entregou máis de 350.000 protectores. Ola, chamome Iria e formo parte dun grupo de makers galegos que estamos a fabricar pantallas de protección en impresión 3D, a falta de material que tiñan os nosos sanitarios. Tamén repartímolas polos sectores que traballan cara ao público, como son as residencias de maiores, as farmacias e os supermercados. Estámoslas facendo de maneira completamente altruísta. A cidadanía e moitos autónomos están donando material para que poidamos seguir fabricándoas. Dende aquí o noso agradecemento, a pesar das complicacións que temos a hora de conseguir material. Os equipos de anticontaminación da Brilat continúan coas tarefas de desinfección. Esta mañá os efectivos actuaron na residencia da terceira idade de Ribadumia. Trátase de tarefas de prevención, xa que neste centro, polo de momento, non hai ningún caso sospeitoso de coronavirus. Vendo o que está a suceder noutras residencias do Estado, esta non está a ser unha época sinxela para os familiares dos usuarios que denuncian a escaseza de persoal. Durante a mañá, efectivos militares da Brilat traballaron arreo na desinfección das instalacións da residencia da terceira idade de Ribadumia. Trátase dunha medida preventiva, xa que no centro non se rexistraron contaxios por coronavirus. En Ribadumia a situación a día de hoxe a verdade é que é bastante boa, porque afortunadamente non hai ningún infectado, nin entre os traballadores nin entre os usuarios, bueno, pois a verdade é que eso é para estar contentos. Con moitísimo medo, porque sabemos que en calquer momento isto pode aparecer, sabemos como está a situación nas outras residencias e a verdade é que é dramático, é moi triste, non? O que está acontecendo cos nosos maiores. A pesar disto, non está a ser unha época tranquila para os familiares dos residentes, mais aínda vendo as situacións extremas que se están a dar noutros centros nos que o coronavirus golpeou con forza. Por iso creen que o dereito á información das familias debe garantirse. Fáganse unha idea do que é ter a túa nai nunha residencia nestes momentos, vivir todos os días, despertar todos os días con esa angustia de que hoxe pase o día inteiro e siga ben. É terrible. No centro de Ribadumia preocupa especialmente que a situación segue a ser a mesma que antes da crise sanitaria polo COVID-19. Non hai traballadores suficientes. Agora se está cumplindo co decreto da Xunta de que os usuarios teñen que quedar confinados nos seus cuartos, non? Bueno, pois polo día, pois hai un personal que está destinado a atendelos e eso está moi ben, pero que pasa pola noite? Pois que nos volvemos a topar na residencia de Ribadumia, por exemplo, pero pasa en todas, que para 152 usuarios hai 2 auxiliares. Como é posible preservar ese confinamento dos residentes nos seus cuartos se
pola noite só hai 2 persoas para atendelos a todos, é imposible. Non hai traballadores suficientes e, ademais, non contan co material de protección axeitado para evitar contaxios. Entón, esta xente necesita urxentemente equipos de protección individual. Non pode ser que teñan a mesma mascarilla pois, sen cambiar unha semana, 3 días, 5 días, non é posible. O ideal sería que tiveran un equipo completo, bata, gafas, mascarilla, para entrar en cada cuarto. É que é de caixón, o que pretendemos é evitar o contagio, pois os medios teñen que ser máis. A pesares desta situación, recoñecen e agradecen o labor que os traballadores fan a diario para cuidar dos seus familiares. Eles son os que reciben os seus aplausos. Vamos, aplaudimos dende que nos levantamos ata que nos deitamos, penso que soñando tamén a estes traballadores infatigables que a verdade é emocionante ver con que cariño están tratando a esta xente. E continúan aumentando as sancións por incumprimento do estado de alarma. As denuncias tramitadas pola Policía Local de Pontevedra ascenden xa a 163. A nivel provincial, durante a fin de semana practicáronse 251 actas de sanción por parte da Garda Civil, o que se suma ás 1000 denuncias tramitadas xa dende o inicio desta crise. Pola súa banda, a Policía Nacional efectuou 198 sancións nas principais cidades da provincia. Lembramos que as multas por incumprimento ou resistencia ás autoridades poden ir dende os 100 euros ata os 600.000. Ademais, quebrantar o estado de alarma pode levar tamén aparellado penas de cárcere de 3 meses a 1 ano, segundo a gravidade da infracción. A Lonxa de Ribeira decidiu suspender dende hoxe as poxas físicas debido a un positivo por coronavirus. Ao parecer, a persoa contaxiada é un dos subastadores pertencentes a unha das empresas auxiliares que traballan na rula ribeirense. Este caso obrigou a xerencia da Lonxa a tomar esta decisión, que xa lle foi comunicada oficialmente aos numerosos compradores que a diario acoden a estas instalacións a mercar peixe e marisco. A partir de agora, as vendas serán xestionadas por vía telefónica e os pedidos serán entregados a cada comprador de xeito individual, despois de comprobar a súa identificación. Mañá martes tampouco se celebrará o mercadiño semanal de Boiro, tal e como se viña facendo ata agora só cos postos de alimentación. O Concello decidiu cancelar a instalación dos postos de venda ambulante tras o decretado no Diario Oficial de Galicia o pasado 24 de marzo. O mercado mantívose só cos postos de alimentación coa intención de que a xente non se aglomerase nos supermercados e puides adquirir nel alimentos e outros produtos de primeira necesidade. O Goberno Municipal tamén acordou reducir o horario de apertura da Praza de Abastos. As instalacións estarán pechadas de luns a xoves pola tarde. Xunto coa hostalería e restauración, o sector do camping é tamén un dos sectores máis afectados pola crise do coronavirus. Rexistra un 100% de perdas co peche das súas instalacións nunha época ademais importante de negocio como é a da Semana Santa. Aínda así, dende o sector son optimistas e agardan unha recuperación cara ao mes de xuño que permita salvar o verán. Portal pechado a cal e canto, cun letreiro á entrada no que se informa de que as instalacións permanecerán pechadas con motivo do estado de alarma pola expansión do coronavirus. O camping Ría de Arosa, situado a carón da praia de Lombiña Cabío, na Pobra do Caramiñal, debería estar a estas alturas cunha carga importante de traballo, a falla de apenas poucos días para a Semana Santa, unha época do ano cun volume de negocio alto, pero a realidade é outra. O mesmo acontece coas instalacións da mesma empresa situadas en Oleiros, no concello de Ribeira, nas que a actividade permanece tamén paralizada. Anulacións non é que sean moi preocupantes, pero sí que hubo algunhas, sí. Todo o mundo está esperando a ver que é o que pasa e a partir de aí tomaránse as decisións, porque tamén a economía, imagínate un matrimonio que estén traballando os dous, pois ora están na casa, os gastos siguen sendo porque hai que comer todos os días e os cartos das vacacións a veces limítanse para outras cousas máis necesarias. Situacións complicadas sempre as hubo as co Prestige, hubo as ca crisis anterior económica no ano 2008 bueno, esperemos que se aguantamos todo isto tamén non temos que pasar. Os seus 9 empregados están agora na súa casa disfrutando de 15 días de vacacións, despois de que a empresa chegara a un acordo con eles. Nos chegamos a un acordo co personal, en un principio, agora, con moi boa voluntad pola parte deles e pola parte empresarial,
pois están en vacacións durante estes 15 días restantes. A partir de aí, se a cousa vai para máis longo, tendremos que pensar en facer un ERTE ou algo, porque na nosa pequena empresa somos 9 empleados. Entonces isto tamén se fai sentir. Aínda así, mantéñense esperanzados en que a situación remita para poder salvar en parte a temporada de verán. Esperemos que si isto remite a mediados de junio empezase ver o final do túnel, pois ao mellor algo pódese recuperar, pero eu xa non teño ilusión en canto que a cuestión económica vaya a ser positiva. O BNG de Porto do Son ven demostrar o seu malestar polo peche do Servizo de Urxencias de Porto do Son e centralizar toda a atención sanitaria da zona en Noia. Dende as filas nacionalistas, a pesares de ser conscientes da situación de excepcionalidade que se está a dar, non entenden a toma desta decisión, xa que a poboación maioritariamente usuaria deste servizo se corresponde co sector de poboación de maior risco. Entre outras cuestións, o BNG sonense parecelle preocupante que se opte por unha medida deste tipo, centralizando a atención en menos centros, cando todas as indicacións que se teñen trasladado á poboación van no sentido contrario, tratando de evitar aglomeracións e lugares concorridos. Tamén sinalan que a maior parte dos usuarios deste servizo son poboación de risco, ben por idade ou ben por enfermidades crónicas, polo que deben evitarse as saídas e os contactos. Segundo eles, o feito de obrigalas a desplazarse en algún caso a máis de 15 km para unha atención sanitaria urxente non parece o máis axeitado. Dende o BNG agardan tamén a que esta situación de crise sanitaria non sexa empregada para seguir coas políticas de recortes, privatizacións e desmantelamento do sistema sanitario público galego. O Concello de Sanxenxo contacta co seu tecido asociativo para localizar os veciños máis vulnerables. A través dos colectivos, o goberno local quere informalos das iniciativas postas en marcha para facer fronte á alerta sanitaria provocada polo coronavirus. Unha delas é a rede de apoio para axudar as persoas que vivan soas a facer a compra de alimentos ou medicamentos no teléfono 986 720 000. Ademais, o Concello está a repartir máscaras reutilizables e lavables a 60 graus. As persoas beneficiarias do Servizo de Axuda no Fogar recibirán a través dos traballadores. O resto da poboación debe chamar ao Concello indicando o seu nome, o seu DNI e a patoloxía que sofre. Ademais, o goberno local fai un chamamento á cidadanía, pedindo información dos casos que se consideren máis vulnerables ou das persoas que se poidan atopar máis desamparadas nesta situación. Tamén no Concello de Meaño tomáronse medidas para facer o máis sinxela posible esta situación aos veciños. Dentro do Departamento de Asuntos Sociais, o goberno local facilita a compra de alimentos mediante vales ás persoas que están en risco de exclusión social. Tamén continúa activo o servizo do vehículo asistencial para axudar os que teñen que desplazarse ao médico, á farmacia e ás entidades bancarias. E realizan un servizo de apoio ás persoas vulnerables que viven soas, que son maiores ou con enfermidades de risco que precisen axuda para cubrir algunha necesidade. O reforzo dos servizos de limpeza e desinfección e o reparto de máscaras, os negocios que permanecen abertos e os veciños que o precisen son outras das medidas. No eido económico, o Executivo está a axilizar o pago a provedores para que os negocios teñan liquidez. Tampouco cobrarán os servizos que durante a crise sanitaria non se están a prestar e están a estudar outras medidas económicas. Facemos agora un pequeno paréntese na información relacionada co coronavirus para ampliar a nova que lles adiantábamos ao comezo deste informativo. Esta tarde prestaron declaración ante o xuíz de Cambados 2 dos 7 detidos esta fin de semana no marco da Operación Lince. Polas restriccións derivadas do estado de alarma fixérono por medios telemáticos. Mentres isto sucedía nos xulgados cambadeses, a UDICO e o equipo de delincuencia organizada e antidroga da Garda Civil continuaba co operativo. Un helicóptero da Policía Nacional percorreu este mediodía os barrios da Lomba e Fontecarmoa, en Vila García. Ademais, os axentes interviron noutras zonas, o Vila García en Parque da Coca e en vivendas de Tragobe, en Cambados e da Illa da Arousa. Nesta última tamén detiveron un veciño da localidade. Trátase do primeiro gran golpe do ano ao narcotráfico galego que se produce en plena alerta pola pandemia do coronavirus. Polo de momento, o alixo incautado ascende a 3.700 kilos de cocaína, un dos maiores nos últimos anos. A Operación Lince comezou o sábado cunha persecución nocturna de dúas planadas
gobernadoras que quedaron varadas en Cambados e Ribeira, que rematou coa detención de 2 homes, un galego e un cidadán peruano. Outras 5 realizáronse o domingo despois dun rexistro na Guarda. As pesquisas apuntan a que a droga viña nun buque procedente de Perú e que despois foi recollida polas lanchas lanzadeiras para despois traela ata a costa. Incendio en Pontevedra. O suceso produciuse ao redor das 10:30 da noite deste domingo nun edificio da Avenida de Uruguai. Segundo fontes oficiais, o incidente foi provocado por unha vela. No domicilio atopábase unha veciña que sufriu queimaduras leves. Ela foi a que chamou o número de emerxencias para solicitar axuda. O incendio afectou especialmente o dormitorio. O edificio foi desaloxado e a muller tivo que ser atendida no Hospital Montecelo. Actualmente xa está de volta na súa vivenda. Cando xa cumprimos máis de 2 semanas de confinamento, a cita cos aplausos das 8 da tarde non decae, xa que teñen que quedar na casa cada vez son máis os que se animan a sair ás ventás a agradecer o labor de todos os que permanecen na primeira liña da loita contra o COVID-19. Outros botan man de música ou xogos. Calquera cousa é boa para facer máis lixeiro o peche. Aplausos especiais os que lles amosamos a continuación é que esta corentena está a deixarnos sen dúbida momentos moi emotivos. Un exemplo é o que se viviu a pasada xornada na Rúa Padre Amoedo en Pontevedra. Luisa Vázquez de Silva, máis coñecida como Lulú, cumpría onte nada máis e nada menos que 110 anos. Unha celebración que non se quixeron perder os seus familiares e amigos. Xuntos e acompañados da Policía Local de Pontevedra acudiron ata o seu domicilio para felicitala. A torta, as velas e os abrazos mudaron este ano polas sirenas e as pancartas. Iso si, o estado de alarma non ia impedir que esta chica platino desfrutase do seu día. Mostras de cariño e distancia que Lulú recibiu con este gran sorriso. E a Policía Local de Ribeira felicitará polo seu aniversario a todos os nenos menores de idade ou a todas aquelas persoas maiores do municipio que o desexen. O Concello súmase así tamén a outros municipios veciños que optaron por esta medida para levar mellor o período de confinamento. A medida xa é efectiva dende esta mañá. O único requisito é chamar con 48 horas de antelación ao teléfono 981 870933 e dar os datos da persoa que está de aniversario. Por outra banda, a Policía Local veuse tamén incrementada nos últimos días coa reincorporación de varios axentes que pasarán recentemente á xubilación, así como tamén coa chegada de 4 novos policías auxiliares. E no Concello do Grove demostran que o que non falta é o humor. Así nos lo ensina Samuel Arnoso neste vídeo. Un interesante e divertida panorámica vista de paxaro de como están a levar os grovenses o tempo de confinamento nos seus fogares. Calquera excusa é boa para disfrazarse e botar a bailar. Con estas imaxes despedímonos. Voltamos mañá ás 9:30 da noite informándoles da actualidade e de todas as novidades que nos deixa o coronavirus na nosa contorna. Recorden a mensaxe destes días, moi importante. Queden na casa. Deica mañá.
Lara.